Hoxe vamos a aprender a bailar unha muñeira. Dentro do noso baile tradicional temos distintas formas de bailar, como é o baile agarrado e o baile solto. E precisamente, dentro dese baile solto, que se baila en parella, separados, unha enfrente doutra, dentro dese baile solto temos dous ritmos diferenciados, como é a jota e a muñeira. E nós, precisamente, vamos a centrarnos no que é o ritmo da muñeira. Para iso, antes temos que ter unhas nocións básicas de como está estruturado ese baile da muñeira, ese ritmo da muñeira, que no caso da jota e da muñeira ten distintas partes, como a parte de volta, que é como se fora o retrouso, o estribillo musicalmente falando, e ten unha segunda parte, digamos, a máis complexa, que é a parte de punto. Pode haber tamén unha terceira parte, parte de descanso ou paseo. Donde nos vamos a centrar bastante en a aprendizaxe precisamente deses puntos. Eses puntos son unha combinación de pasos unidos entre sí que fan un dibuixo con un pé e depois teño que facer a mesma secuencia co outro pé. Entón, dependendo da habilidade que teña a hora de unir os pasos, podo ter infinidade de puntos e de combinacións. E a parte de volta, faise, como é a parte de retrouso, faise un paso donde as filas móvense de sitio, tanto en roda ou en tablón, ou mesmo no sitio. No baile solto temos dous ritmos, tanto de jota como de muñeira. Neses dous ritmos, válenos prácticamente todos os pasos para os dous ritmos. Pero sí é certo que dentro de cada ritmo, como que hai uns pasos máis característicos tanto para a jota como para a muñeira. No caso da muñeira, temos unha serie de pasos que son os máis importantes, os máis básicos, que é o picado e o adiante e atrás. Dentro do picado hai distintas variantes. Nos vamos a profundizar un poquinho no picado básico, nos dous, tres picados máis sinxelos que temos dentro do baile tradicional, e despois aprenderemos tamén como é o paso do adiante e atrás. Con eses dous pasos xa podemos facer moitas combinacións e facer os distintos puntos para ter distintas variedades.